En Morcegos de Galicia levamos máis de 20 anos traballando pola conservación dos morcegos galegos. Facendo investigación, protexendo refuxios, dando charlas e obradoiros por toda Galicia. Todo isto supón un custo importante que principalmente afrontamos con axudas públicas. Pero estas axudas supoñen tamén un gran esforzo económico, pois temos que adiantar os fondos e completalos con aportacións propias. Ás veces vémonos obrigados a solicitar préstamos bancarios, polo cal parte dos nosos ingresos acaban pagando xuros e non protexendo os morcegos. Esta é unha das limitacións máis importantes ao noso traballo. Levamos anos creando un fondo económico que nos dá a solvencia precisa para poder abordar máis proxectos e de maior tamaño. Agora queremos pedirche axuda para dotar este fondo con 15.000 euros máis, que nos dará maior independencia e capacidade dos préstamos bancarios. Axúdanos!